Santo Expedito, o santo máis listo que temos na igrexa, non vos quede dúbida que é o San Cristóbal. Os outros a pé o día da festa, pero el vai en coche, chamádelle bobo. Na Cruz de Pelos. Eu vinte na Cruz de Pelos e estabas acompañada. Non te quixen dicir nada, pero adoecín de celos. Alá van os meus anhelos, se é que ti colliches mozo. Pois dígoche, sin embozo, que coidei que me querías, que para min ti serías, e o meu gozo caeu no pozo. A gaita máis grande. Antiga banda de música moi lediciosa alborada tocou para todos os muros o día que se estreara. Estouraron os foguetes, repicaron as campáns, botouse ás rúas a xente ollando a banda pasar. Basilisa, a chichapana, dixo a todos os veciños, entre os que se atopaban maiores e pequeniños: Viva a banda e viva a banda, e todos os seus compoñentes. Viva a gaita máis grande que a do meu home Pepe. As mozas de Muros. Mociñas como as de Muros non se atopan por ningures. Feituquiñas, bonitiñas, cheas de encanto e virtudes. Dá gozo mirar para elas, dá xenio oílas falar, dá gloria cando elas cantan, dá gusto velas pasar. Dá envexa cando se bañan na praia non ser o mar, dá mágoa non ser cupido pra podelas namorar. Garimosas, fermosiñas, sereas de ollos azules, como as mociñas de Muros non se atopan por algures. O frío da nena pobre. Unha mañanciña fría, branca de tanta xeada, ía a rapaciña pobre descalciña pola praia. Miña santa, miña almiña, que tanta mágoa me daba coas carnes mouras da friaxe que ata os osos acalaban. Atericida a pobriña, pelas lanchas que chegaban, mendigaba uns peixiños para comer a coitada. O frío que a rapaciña que ía descalza levaba, aos que temos quento o corpo, arrufiounos a alma. O baile da muiñeira, na praza de arriba de Muros. Vendo bailar a muiñeira os que somos de Galicia, rúbesenos a ledicia como fada milagreira, que a mesma alma cobiza. Ao ver brincar as mociñas movendo tanto o pescozo, a pos do garrido mozo non hai unha sola almiña que non se laia co gozo. Nunca chegou a existir en toda a terra inteiriña danza máis enfeiticeira que a xente fai divertir como o baile da muiñeira. A muiñada. Unha noite fun contigo ao muiño da Retorta. Foi tan feliz a muiñada despois de fechar a porta que aínda hoxe miña rula non sei como foi a volta. A vaca de María da Mornea. A vaca de María da Mornea, que era moi fea, levouna á consulta de don Macario, veterinario. Así de esguello, fío do rello, diagnosticoulle unha hinchazón nun teto, o analfabeto. E sandou na Mornea como puido, cun un embudo e abundantes cataplasmas de allo. Manda carallo. O catavento do concello. O catavento levouno o vento. E agora non ten rexe o axuntamento. Pobre de pobo e mal pocado, cando o mal lles comeza polo tellado. Señor alcalde, repare moi axiña neste detalle. Males de arriba son os máis malos, por os de moitos pelos e os pelados. Cousa sen rexe leva ao vento, e os malos rexedores van para o inferno. Rúa da Aurora. A nosa Rúa da Aurora xamais a dou esquecido. Paseino moi divertido cunha nena encantadora. Gustaba da súa parola, do seu falar tan mainiño, tan doce e tan melosiño, que mesmamente ameigaba a todo o que a escoitaba co seu sen par aloupiño. Parte meteorolóxico. Que sería de Muro sin ti? Díxolle o vendaval ao nordeste. Contestoulle este moi agreste, chegaríalle a chuvia ao pipí. Tampouco é para porse así, a pregunta non foi para tanto. Que querías logo ti en canto? Que a chuvia lle dixera así? Faime falta paciencia e máis callo para ter eu a ti que aguantarche. Pois a ti, eu, antes de aturarche, dende hoxe mando ao carallo.